parece que hai bastante interés e que preguntachedes moito, total, pois alédome. Bueno, pois a intención é que coñezcades un pouco o que fago, que é o triatlón, a que deporte me dedico, como é a miña vida, como adestro, bueno, todo o que queirades saber, non? Pois o galego o aprendín, pois non sei, creo que de forma natural. Eu son de Ferrol, das aforas de Ferrol, na miña familia, cando crecín, especialmente os meus avós, pois falaban galego comigo, falaba galego, lógicamente logo na escola pois estudiei galego tamén, non? Entón foi algo que xurdiu de forma natural, non é como quizáis outros idiomas como o inglés que cando chegas a unha idade o aprendes, non? Isto pois crecín falando e aprendendo, simplemente. Muy bien. Ahora ya pasamos a preguntas. Esta, por exemplo, preguntaron 49, sería: cando comezaches a competir nunha proba en o triatlón? Por qué? Pois, o primeiro triatlón que fixen, tiña 15 anos, isto é no ano 98. Por qué? Pois daquela é un deporte, a verdade, que é moi pouco coñecido e non se practicaba demasiado, especialmente aquí en Galicia, non? Pero, bueno, eu facía natación no clube de natación Ferrol, e os compañeiros, pois, sabían que me gustaba correr, que me gustaba a bicicleta tamén, e animárome a participar, a facelo, e, bueno, pois fun por probar unha experiencia nova, simplemente. Cal é a especialidade do triatlón que máis che gusta? E cal é a máis dura? É difícil de contestar, porque gustan máis tres, por suposto, e a veces depende do momento da tempada, pois gustame máis unha que outra, pero quizáis a carreira a pé e tamén quizáis é a máis dura, por o feito de ser a última das tres, pois claro, xa estás cansado, non? Xa nadaches, xa fixeches a bicicleta, e a última é a carreira a pé, e aí se deciden moitas competicións e bueno, faise moi duro. Bueno, esta pregunta ahora é que se sente ao gañar unha carreira e ser tricampeón do mundo? É difícil explicar o que se sente porque hai que vivilo, non? Evidentemente unha delicia tremenda, porque o que ve a xente moitas veces cando gañas unha competición, cando cruzas a meta de primeiro ou estás no podium, pois é ese momento de delicia, de que todo saiu ben, de que fixeches unha gran competición, pero o que non ven moitas veces é todo o que hai detrás, non? Hai moito traballo, moito esforzo, moito sacrificio, renunciar a moitas cousas por o adestramento, levar unha vida pois moi controlada para sacar un máximo rendemento ao teu corpo. E bueno, pois cando fas todos eses esforzos e todos eses sacrificios e logo os ves recompensados con un campeonato do mundo ou cualquier outra victoria, pois é moi reconfortante, claro. Quen che axudou a practicar ese deporte, a estar duro e a seguir adiante? É unha persoa moi clave, moi influyente na miña carreira deportiva. Foi o meu primeiro adestrador, José Río Seco, en Ferrol, que levaba o club de natación, e con ele aprendín a adestrar, aprendín a cuidarme, aprendín o que é o deporte, primeiro un pouco como un xogo, e logo xa máis pensando na competición e de forma seria. Xa te digo, que tienen outros adestradores despois, con ele aprendín moito nese sentido. A parte do triatlón, cal é o teu deporte favorito? E se o practicas? Gústame todos os deportes, non? Se dan na televisión deporte, pois o vexo e sempre se aprenden cousas. Non sei, fora do triatlón, gústame os tres que compoñen o triatlón de forma individual, de forma separada. Pois me gustan moitos os deportes acuáticos, sobre todo o surf. Bueno, de Quercín tamén, pois é un bon lugar toda a zona de Ferrol para surf, é un deporte que me gusta moito. Que che gusta facer no tempo libre? Cando teño, que non é moi a menudo, gústame como calquer rapaz normal, no? Estar cos amigos, estar coa familia, porque paso moito tempo tamén fora da casa e ás veces non estou coa miña xente todo o que me gustaría, entón é bonito sempre, cando estou aquí, estar con os amigos, coa familia, gústame a música, gústame tocar a guitarra, teño moitas aficións, pero pouco tempo para practicarlas. Cantas horas e días tes que adestrar a semana? Pois todos os días da semana habitualmente. Bueno, hai quizáis os venres moitas veces é un día un pouco de descanso que adestro pouco, pero o resto fago 3 sesións de adestramento todos os días, máis ou menos. 3? Sí, casi sempre. A que te levantas? Pois hoxe ás 8 estaba nadando, ás 7 por aí. Pregunta emocionante. Cal é o peor rival? Aquí pon Alistair, Jonathan, ou se é outro, e por qué? Peor no sentido competitivo. Sí, levo xa moitos anos de carreira deportiva e enfrenteime a moitos rivais moi bons, pero quizáis últimamente sí que os irmãos Brownie son dous rapaces ingleses que
que son irmáns ademais, bueno, teñen un nivel altísimo, tenemos moita guerra e quizáis Alistair o maior é un pouquiño mellor que Jonathan, é o que me pon as cousas máis difíciles. Cal foi o tiro que máis sufriches? Sufrían moitos en casi todos. Recordo especialmente un campeonato de Europa en 2006 en Francia, que foi un circuito moi duro, con as condicións climáticas tamén, moito calor, humidade. Eu non estaba moi ben, saía dunha lesión e a verdad que acabei a carreira, non fixen unha gran carreira, pero sufrín moitísimo. Vou facer unha pregunta que non sabe. Cantas carreiras gañaches? Non sei. Non sei, depende que... É fácil non sabelo por todo ese palmarés que ten, non? Que é o que comes para ser un campeón? Que comes antes da carreira para ter enerxía? E cal é a tua comida favorita? Bueno, sobre todo cando estou competindo, trato de cuidarme moito, non? Comer sano, comer moi variado, evitar pois todo o que sai na tele, non? A bollería, os dulces e todo eso, que a verdade cando tes que render e tes que esforzarte pois non aporta moita enerxía, pero pois eso, moitas verduras, boa carne, bo pescado, pasta, arroz, unha dieta normal, variada, bueno, tratando de evitar pois todo o tema de grasas saturadas e cousas que non alimentan moito. Tes unha comida favorita? Sí, a verdade é que favorita, se puidera, bueno, gusta moito pois a pizza, por exemplo, pasa que non a como tan a menudo, pero sí. En que deporte comezaches? Sí, natación, sí. Oi, tes moza, estás casado. Que caso negativo. Negativo, no, teño moza pero non estou casado. A pregunta, pois é, eu pedinas todas no blog, non me deu tempo. Onde, no curso anterior, no quinto, acabamos a pregunta 52. Vamos a seguir a pregunta 75 e despois volvemos a primeira para ter toda a entrevista dele. Esta entrevista vamos a poñer no blog, na página web, e aí xa tamén ides ver, por exemplo, aquí dicedes que a primeira pregunta, a segunda, 49 alumnos fixeron esa pregunta. Aí está de todos os dados. Seguinte, faite correr moito o adestrador? Sí, bueno, é exixente, por suposto, porque, claro, se queres gañar competicións como non adestres ou non corres, pois non vas a gañar nada, non? Pero eu tamén son moi exixente comigo mesmo e, bueno, levamos ben. Como dosificas cando che dá un punto nunha competición? Pois é unha sensación desagradable, non? Porque limítate bastante, pero tamén co adestramento e con toda a preparación que levas antes, traballas precisamente para eso, para que non te den a competición e poder render nas mellores condicións. Por que deixaches o fútbol e comezaches a natación? Bueno, gustaba o fútbol de pequeno e xogaba, non xogaba mal, pero non sei, creo que o meu potencial era deportes un pouco máis individuais, máis físicos, e a natación, meu pai fixera natación tamén, animoume a probar, e algúns compañeiros no colexio pois tamén facían natación, e bueno, explicaba un pouco o que facían, que xa viaxaban un pouco por Galicia, competicións, e quería probar nese mundinho, e bueno, pois así apuntei. Tiraches algunha vez a toalla con algunha cousa? Eu creo que non. En xeral, cando planteo o meu objetivo, loito por conseguir todo o que poido. A veces se consiguen as cousas, ás veces non, pero tirar a toalla non. Que tiveche que sacrificar para estar na elite deste deporte? Pois moitas cousas. Primeiro, pois, estar máis cos amigos, pasar tempo coa miña familia, non poder facer algunhas cousas que gustaríame facer, outros deportes, ou levar pois unha vida de cuidarme moito, non sair tanto por aí. E bueno, é todo moi bonito cando gañes as competicións, a xente o que ven pois é a un deportista no podium e cruzando a meta en primeiro lugar, pero para chegar a eso tamén hai que sacrificar moito e traballar moito, non? Eso non ven gratis, porque senón gañaría todo o mundo. Fareches algún Ironman? Todavía non, hai unha distancia máis longa da que eu fago e, bueno, como un campeonato do mundo, os Xogos Olímpicos ou unha distancia olímpica, pois estou centrado nesa distancia. Cal crees que foi o teu maior logro? Estás contentado? Quizáis a medalla de plata nos Xogos Olímpicos pola repercusión que ten esa carreira, que sempre unha vez cada 4 anos e tal, é posiblemente o maior. Cal foi a competición que máis che gustou e a que menos?
A que máis, pola experiencia, creo que os Xogos Olímpicos tamén de Londres, polo ambiente que había, era increíble en Hyde Park, en Londres, a cantidad de xente, de público, pois era unha cousa, parecía como se estiveras nun estadio de fútbol, pero no aire libre, no? Era espectacular. E a que menos, pois quizáis alguna na que non tiven boas sensacións, na que non fixen un bo resultado, pois bueno, este ano unha en San Diego, en Estados Unidos, que non fixe moi ben, o sitio tampouco era moi bonito, esa non me gustou. Sabes cal é o teu límite? Sempre tratas, ao límite chegas moitas veces, tanto adestrando como competindo, e o que tratas é de adestrar e mellorar para que ese límite cada vez este máis lonxe, pero bueno, unha xente que di por aí que non hai límites e tal, bueno, creo que eso porque non adestraron forte, porque se ven moi rápido os límites. O que se trata de traballar para superalos e cada vez pois telos máis alonxados. Como te sentiches cando non te deixaron participar en Atenas 2004? Bueno, creo que foi unha decisión injusta por parte do seleccionador, porque tiña méritos suficientes para estar aí, despois de Iván Raña, que era o figura que tiñamos en Galicia, en España, por aquela época. Bueno, fixeron unha táctica de equipo para axudar a él, eu quedeime fora, e foi un palo duro, porque traballara moito, fixera xa oitavo nun campeonato do mundo absoluto, eu só tiña 21 anos por aquel entonces. Bueno, pero como todos os palos duros na vida, unha vez que te sobrepós, pois fanche máis forte, e creo que pois aprendín a valorar máis o que era estar nos Xogos Olímpicos cando por fin fun en Pequín 4 anos despois. Tiveches maniotas despois desta última carreira do Campeonato Mundial? Pois eu creo que non, estás tan preparado e acostumado e adestras para eso que, bueno, sí, doe un pouco as pernas e por toda a tensión e todo o esforzo da competición, pero teño máis, se me poño a xogar un partido de fútbol cos amigos, acabo muscularmente moito peor por facer unha cousa distinta habitual, non? Gustache Galicia para competir? Sí, encantame Galicia tanto para adestrar como para competir, bueno, como compito habitualmente pois moi lonxe por aí no estranxeiro, pois cando tes a oportunidade de competir en Galicia sempre é especial. Unha pregunta moi dura, tes algún inimigo? Pois na competición todos os que están ao meu lado son enemigos, pero son enemigos cando compites, non? Ten moi boa relación con casi todos os meus rivais, pero unha vez que estás na carreira o que tens que tratar de facer o teu traballo e gañarlle o outro lado, non? Ainda que sexa o teu amigo, pero logo pois se temos que ir a tomar algo todos xuntos, pois non hai ningún problema.